Hola, eu son Iria Prol, son ilustradora e muralista e apoio de Las Fest porque considero importante dar visibilidade ás creadoras da arte urbana feminista. Ademais, considero que as conexións que se establecen en este tipo de eventos entre artistas locais e convidadas son moi interesantes e necesarias para crear novas oportunidades de colaboración e de que surxa a creatividade. Píntame o de Las Fest.